Son os 28 novos titulados da Escola de Imaxe e Son da Fundación TIC. Unha xornada cos sentimentos a flor de pel na que poñían fin aos seus estudos. Acompañados de numerosos convidados, autoridades e representantes do audiovisual, remataron unha etapa de aprendizaxe cunha gala inspirada no cine clásico. La promoción que se graduó hoy, pues la verdad es que a mí siempre me parece que dejan huella todos. Lo que pasa que bueno, era un grupo bastante unido, tanto de producción como de realización. Sabían trabajar muy bien en equipo, que eso es importante en esa profesión, y en conjunto, que a veces es complicado. Como se dunha alfombra vermella se tratase, non puido faltar o fotocol, no que autoridades e invitados posaron para a foto coas súas mellores galas. Un orgullo que 28 rapaces pois, se gradúen na nosa Escola de Imaxe e Son. Creo que somos un exemplo do que debe ser unha enseñanza pública e gratuita para os rapaces e eu creo que xa digo un placer que 28 rapaces pois, acaben unha etapa e empecen outra. É importante para a Escola de Imaxe e Sonido, importante para a Fundación TIC, é importante, polo tanto, para a Diputación e, polo tanto, tamén para o Concello de Lugo, pero, sobre todo, para eses rapaces e rapazas que, despois de esforzo e traballo, pois, se acaban conseguindo ese título. Un acto no que tamén houbo oco para actuacións de baile é da galega eurovisiva Lucía Pérez, que acompañou aos graduados neste día tan especial. Que sigan con forza e sigan con moita ilusión, porque o camiño que ven detrás é duro, pero ao final as cousas consíguense, así que con traballo e esforzo, ao final as cousas salen adiante. Foron os alumnos de primeiros que tomaron as rendas dos traballos de producción e realización. Unha oportunidade para probarse a eles mesmos e poñer en práctica todo o aprendido durante o curso. Hemos empezado bastante duro para intentar dar lo mejor de nosotros en esta gala. Al principio nos ha costado un poco, pero bueno, hemos solventado los problemas rápido y creo que entre realización y producción hemos hecho un buen trabajo. Nosotros empezamos una vez producción ya tenía todo planificado y básicamente nosotros nos adaptamos a su planning y dimos nuestra opinión de realización y lo adaptamos. Ao longo do acto proxectáronse os traballos realizados durante o curso polos xa graduados, dous videoclips, unha curtametraxe e un spot. Nesta xornada cargada de emocións, os titulados responden. Que foi o mellor destes dous anos? Honestamente, los compañeros, sinceramente. Me han hecho aprender un montón de cosas, como bien dije en el discurso, un montón, y he visto personas de muchos tipos diferentes y eso me ha ayudado un montón. La experiencia de poder compartir con meus compañeros pues, bueno, unha aventura que foi o que vivimos durante estes dous anos. E, bueno, moi ben, estamos todos moi contentos, moi ilusionados, levábamos tres meses sin vernos e agora é un reencontro. E, bueno, maravilloso, levámonos pues, moitas ganas de empezar con toda a forza do mundo e facernos un oco pues, no mundo audiovisual. Graduados en producción e realización que, tras recoller os seus diplomas, deixan a escola atrás e inician un novo camiño. Unha cita especial na que estiveron rodeados de familiares e amigos que lucían especialmente orgullosos. Yo le digo que haga lo que quiera, siempre. Y ella, bueno, pues tira por esta rama y le gusta. Que haga lo que más le guste, que sí. Si quiere seguir tirando por aquí que tire, porque no, que no se rinda. Y que si quiere tirar por otro lado, que esto le queda para el recuerdo, como una bonita experiencia y ya. Unha nova etapa chea de ilusión se abre para esta promoción de alumnos que remata os seus estudos cun broche de ouro.